Non o podo creer. Eu tampouco. Este lugar é... Increíble! Habrá wifi. Ai, Cris, por favor, deixa xa ese teléfono. Mira que cousas máis bonitas. Mira, mamá, mira a ver que vistas temos. Vemos toda a praia. A inmobiliario dicía ben claro, Primeira línea de praia. Escollemos moi ben. Ma, díchelo ao meu cargador. Pero, Cris, ten deixar un pouco a tecnoloxía. Viñemos para pasar. E onde está o teu pai? Nin idea, creo que viña detrás nós. Por ali ven, xa entrou no portal. Ti vas pasar as 24 horas do día colgada dese teléfono? A ver, as 24 horas non. Teño pensado dormir e echar unha horiña para me levar. Ven, anda, Cris, ven a ver que vistas temos, que estamos de vacacións na praia. Non, mellor non vou. Vou correr o risco de caer por esa fiestra. E por a tua culpa tería que pasar uns anos en prisión. A verdade é que non me apetece. Pois non te vería nada mal pasar uns anos en prisión. Esa sería seguro a única forma de que soltases ese teléfono. Ven, anda, mira que cousa bonita. Respira aire puro, sen contaminación, tan... Pero que este cheiro? Perdón, escapouse de mí. Por favor, que asco. Pero que queres, que cheiren a rosas? Ai, filla, é que estás podre, de verdade. Isto cheira fatal. Dígame, mamá, tampouco é pra tanto. Anda, Marta, vai ao baño a ver se encontras un ambientador ou algo que mate este cheiro. Que exagerado. Gracias, familia, por axudarme. Total, sobren dúas maletas de nada. Non vai a ser que vos cansedes de coller cada unha a súa. E ainda por riba o ascensor ese de merda non funciona. Vou ter que chamar da inmobiliaria para que o solucione. Non estou disposto a pasar 15 días subindo e... Por que cheira tan mal? Será o aire do mar? A tua filla que volva a estar mal da barriga. Anda, Cris, vai ao baño deixar ali as túas triturantes, por favor. Pero, papá, iso culpa dos libros de libros que me dan mamá. Sí, cheiraban raros, e polas dudas eu xa non os tomei. A data de vencimento é dentro de 2 días. Sí, pues deben ser rápidos, porque eu ando con retortijóns que nin te conto. Anda, cala, que non interesa saber o que pasa dentro do teu corpo. Dalle, porca! Pasa para o baño. Pero, papá, non sei onde está. Pois ao fondo a dereita, e toma, perfuma o ambiente cando remates. Xa tiñamos bastante contendido este inferno cheo de areas como para ter que andar cheirando a peito. E ainda por riba só temos un baño. Imos ter que mercar máis deses ambientadores como olor a lavanda. Pois sí, niso estamos de acordo. Pero mira o apartamento. Non é maravilloso? Anda, Marta, axuda teu pai coas maletas, anda. Temos 2 dormitorios. Un doble para vos e unha de matrimonio para nós. Vou, e así me mudo para ir á praia, que quero estar os moditos de un cuarto que me tiréis de vacacións. Ai, pois eu tamén me cambio e baixo contigo á praia. Pero Vicky, non podemos ir a praia agora, estamos recén chegados. Hai que organizarse, desfacer as maletas, facer unha lista da compra, ver comprar, porque, a ver, non podemos ir comer fora todos os días, que senón isto vai ser así de presuposto. Ainda que cociñar todos os días pode ser algo cansado. Xa sei, podemos ir a unha churrasquería que é máis barata que o restaurante. Un mellor aínda, turnámonos para cociñar e repartimos as tarefas domésticas e facemos un calendario cos días que imos estar aquí e os días que imos ir á praia. Que, por favor, agardo que só sexan un par deles. Ti xa sabes o que eu aborrezco a area. De que a verdad,
que non sei como me convenciches para vir a un lugar tan horrible. Pero claro, eu son un home moi sacrificado. Ai, pois podes relaxarte aquí na praia. E queres deixar de preocuparte por cousas sin importancia. Pero que pasa? A comida non é importante. No, se non digo iso. O que quero dicir é que te relaxes. Que a comida e a compra poden esperar unhas horas. E mentras, podemos ir dar un paseo por a praia. Ai, pero que idea tan horrible. E deixar todo aquí así desordenado. Por favor, vas pasar as vacacións así queixándote. Rompe un pouco esa estrutura que tanto te caracteriza. Non é estrutura, é sentido común. Pois o teu sentido común non é tan común como che parece. Ma, como me queda? Que é iso? Iso é a tua filla medrando. Pa, que xa tenía 6 anos, que xa non sou unha nena. Clausurado! Recomendo-vos non entrar non borracho. Pero que noxo! Eu marcho, má, quémonos na praia. Dixo nada, ti así vestida non vas a ningún lado. Puxache o protector solar. Porras, esqueceuseme. Tranqui, Marta, que papel lera sobre o protector? E agora con isto? Non teño bastante contervido este inferno xa. Vos xa sabíades que prefería 1000 veces ficar na nosa casa. Coa miña rutina en paz. Ai, non vai lugar coa casilla. Pois reláxate aquí, na praia. Ese é o problema. A area non serve para nada, só ensucia e incomoda. E o mar é un noxo todo cheo de auga salgada. Todo o camiño queixándote. Chegamos aquí e segue rosmando. Mira, fai o que queiras. Se queres ficar aquí só no apartamento, faino. Pero nós imos relaxarnos e pasear e disfrutar das vacacións. Mamá! Facede o que queirades. Eu fico aquí no piso, que, por certo, o que non é nada bonito. Eu non penso pisar esa merda amarela que se che mete por todos os lados. Despois non hai Dios que as quite. Por non falar dos bechos que veñen con elas. Eu fico aquí na casa. Ou poñer a tele e tomar un vídeo destes que trouxemos as cousas da comida. Mi má, este sí que é malo, non sei como siguen producindo. Ai, pero este tache moi ben. Ai, isto sí que é vida. Hola, que tal? Pois ora. Que tal, señor? Debe ser un cargado. Falamos por teléfono hai 3 días. Eu son Antonia, ele é o meu fillo, Ricardo. Somos os seus novos inquilinos. Non, eu son o inquilino. Ma, pero a muller, mira que vista na guapa, temos esta aquí, muller. Pois sí, a verdade é que o apartamento está chulísimo. Tal e como nos dixo. Menos mal que atopamos o anuncio en internet. Estivemos buscando polo menos un mes. Se non, estaríamos aguantando as temperaturas de Ourense en pleno agosto. Ma, por... Ma, mira, vamos a dormir. Vamos a jugar para que se dormir. Ma, venga, deixamos aquí as maletas e vamos dar un rule por aí a ver o ambiente que hai, o que? Ai, adolescente, ten as hormonas alborotadas, revolucionistas. Pareceme que isto é un erro. Anda, Ricardo, colle as cervexas, os refrescos e meteos na neveira. Non, na realidade non, Ai, piñiño, que queres unha cervexa, Non, ma, ti non ves que la máis de viño. Señor, non está ben mezclar que despois pasa o que pasa.
Pídolle que paren escoite, déxeme falar. Vamos á praia xa, anda. Pa, onde están as chaves do coche? Que seguro que quedou aí o protector solar. Uau, meu Deus! Pero fillo, desde cando este tan religioso? Ai, mamiña, desde que os anxiños baixan á terra. Como? É que somos moi religiosos, saben? Nos sempre tentei influílo polos camiños do Señor, pero bueno, de vez en cando desvíase. Pero é moi boa parte. Santo creador. E cala, como se que non tan monaguillo. Deixa de facer o cargo e preséntate. Pa, ¿quiénes son esta xente? Iso mismo querría saber eu. Nós somos os inquilinos deste apartamento. Non, os inquilinos somos nós. Está vostede moi equivocado. Aquí lle ensino eu o comprobante do depósito que fixe por estes 15 días. Pois, aquí, mira, aquí tengo medo. Ui, aquí hai un malentendido, Pois sí, é un moi grande. Vou chamar o propietario para que solucione. Agarde un momento. Pois vostede chame. Chame a ver se atopamos unha solución. Ora, eles son vostedes, os encargados dos apartamentos. Non, eu son unha inquilina como vostedes. Como? Pois parece ser que houve un embrollo e alugaron o noso apartamento ao mesmo tempo. Que problemón! Coñecémonos de algo. A súa cara soame. Da escola da Pombiña de Arquitectura, ti es... Piqui! E ti és Toni León! Piqui Pereira! Ai, que alegría, Dios mío! Ai, mi madre! Guau! O mundo español, Pero mira, te estás como a sempre. Cago no mundo, para que queres un teléfono se despois non o usas? Merda! Emilio, mira, esta é Antonia. Estudamos xuntas na secundaria. Deixémonos de fusividade do reencontro. Hai que solucionar este problema. É que éramos moi amigas na escola. Pero que amigas nin oito cuartos, esta agora é unha culpa. Déxame o cargador, non é tu, porque guardamos que eres en batería. Pois mellor, deixa xa de foder con ese aparello do dedo. Emilio, se estás perdendo os papéis. Eu marcho pa praia, cansei do teu mal humor. Eu vou contigo, má, a ver se cando voltemos está máis tranquilo. Oh, Eu saio con vos, a ver se mentres consigo marcar o cargador. Pois sí que isto é un follón. Vostede chame a ver se atopamos unha solución, porque isto... Ma, vamos á praia xa, porque eu necesito refrescarme entre a campeón do viaxe. É un apartamento, necesito dar un chapuzón. Pois mira, vou ir contigo e a ver se este señor amaña este embrollo, que xa me estou ponendo nervioso. Por dentro. Vamos a ver isto ben. Agarde, que xa estou chamando. Pero como deixan todo aquí así desordenado. Este condenado non contesta. Mira que lle dixen a mí que de quedar na casa. Pero non, ele insistiu en traernos a este inferno. Ah, que mala sorte a mí. Home, que ben que chegou. Por fin, mire, desculpe que non lembre o seu nome. Eu son o seu inquilino, mire, aquí tengo o resguardo polo aluguer destos 15 días. O tema é que o ascensor non funciona e no apartamento hai outros inquilinos. Atópase. Sí, cando doen pouco as costas. Podía darme algo de beber. Sí, como non, agora lle traio un vaso de auga. Disculpe, pero prefiro mellor un pouco dese viño que ten aí. Oh. Como queira, é un viño moi bom.
hai outros inquilinos. Que quero outro viño. Xa, pero como solucionamos os outros inquilinos? Como está, señora? Grazas. Disculpe, pode ver un momentinho ao baño? Sí, é por aí, é por aí. Que? Facendo novos amigos, non? Moi ben. Que é? O encargado do apartamento, ver se solucionamos este problema. Só viño, volvo a praia, só viño a dar unha botella de agua. No chiringuito está carísimo. Para que vexes que penso na economía familiar. Desculpe, ese é o meu churro. Perdón. O churro? Sí, o churro ese. Pero que churro? Ese que acaba de vostede botar na cesta. E cal é o problema? O problema é que vostede tocou o meu churro. Eu a vostede non lle toquei nada. Sí, sí. Vostede tocou o meu churro que ven no viño do baño. Tiña vostede o meu churro na súa mão. Bueno, sí. Pídolle perdón por iso. É que estaban aí e, non sei, levaron a vida. Sí, está perdonado. Ai, grazas. Pero temos un problema. Sí, xa lle dixen que no piso había outros inquilinos. O problema é que ese churro que gostou, que tocou vostede, é un churro que non vou poder vender. Pero non se preocupe que eu lle pago, canto custa? Son un 50 cada churro. Carallo! Non lle parece un pouco caro? Non, porque son churros de primeira calidad. Pero temos outro problema. Outro máis? Sí. O problema é que vostede botou un churro aquí sobre os outros churros. E ese churro por ir ao lugar mesturouse cos outros e agora non sei que é ese churro. Sí, é ese de aí. Estou seguro. Ese de aí. O problema é que ten que pagar un churro destes. Que ellos pague todos. Sí. Non. Pois son churros que non vou poder vender, a ver, ten que pagar todos estes churros e listo, paz. Non sei, canto lle dou? 10 euros? Non. Son 50 euros. Media cantidad. É vostede un ladrón. Mais se vale que agora solucione o problema dos outros inquilinos, porque senón imos ter outro problema dos grandes. Non. Eu sou simplemente un vendedor de churros. Eu o mato. A vostede. Sí. Devolvamos os cartos. Sinto, non fago devolución. Veña aquí, que buraco, veña aquí, maldito ladrón de cartos. Arriba quedo sen batería, merda. Vexete un pouco nervioso. Que? Non tes unha tarde movida, non? Pero todo este desorden. Que pasa? Emilio, que estás facendo? Aquí, comendo churros. Non, xa vexo. Que? Deixache na praia? Polos churros? Non, veo o churreiro ata aquí, tomamos uns viños, falamos un pouquiño e despois marchou. Eu quedei aquí cos churros por miña fabulosa familia. Non
que hai moitos. E ademais son de primeirísima calidade. En serio? Compráchelos para nós? Oh, que ben! Entón, que? Divertícheste co churreiro? E para que queres o cargador, pa? Para enredarme o pescozo e tirar del. Para que vai ser? Ai, está claro que para cargar o teu teléfono, pero para que queres o de Cris? É o teu. Pois non o sei, debeu quedar na casa tamén. Cris, por favor, deixame o teu cargador. É que non podo deixar chapar, porque antes dixen que iba a mercar un, pero non pude, porque está todo fechado aí, na temporada de verán, que está na casa tamén. Todo o ano colgada. Todo o ano colgada dese aparello. E se te separas un pouquinho, estás super nerviosa. E ti agora tan tranquila. É cierto, pa, pero é que estaba pasando tan ben na praia que aí me reíde. Ademais, prometí a Ricardo que non ia tocar esa balación. Que lle prometiches a quen? Ai, que pa, como te botamos de menos na praia? Es un egoísta, pa. Acordaches que nos fuéramos e ala, a Mira, Emi. Estivemos todas xuntas na praia. Foi unha tarde maravillosa. Sí, estupenda. Fantástica. Como eras? Coas usurpadoras? Son inquilinos como a nós, Son inquilinos como a nós, pero son moi buenas. No. Moi boa xente. Sí, son buenas. Basta, Pedro, aquela ruleta do sol na praia. Grazas, Richie, que detallista eres. Pero que fan vostedes aquí? Recórdade que nós tamén somos inquilinos deste apartamento. Pa, niso ten razón. A min isto cheirame mal. Pois esta vez non fun eu, Non me rodees as cousas porque non fun eu. Emi, Emi. Estivemos pensando entre todas. Que queremos que se quede. O apartamento é grande, podemos organizarnos. Pero se non as coñecemos de nada. Hola, boas tardes. Chamo Antonia, son profesora na Universidade de Vigo de Filosofía. El é o meu fillo, Ricardo, que estuda para veterinario. Moi boa, podemos chamarme Richie. Ai, que lindo, verdade? Pois non, son uns hippies, usurpadores de vacacións. Non, papá, son dúas persoas que o único que queren é facer o ben no mundo. Queren mellorar o planeta. Mire, Emilio, podo chamarlle Emilio. Para vostedes foi moi difícil atopar este apartamento. Pois para nós tamén, ademais de ter gastado todos os aforros de todo o ano. Así que, señor, temos que intentar buscar unha solución e estivemos falando a súa familia, máis a miña, de que debemos de compartir este espazo nos vindeiros 14 días. Mire, pero vostede non se preocupe, eles son moi limpiños, están moi ordenados, E sobre todo, tentaremos respetar os seus momentos de mal humor. O meu mal humor. Pero se un home moi tranquilo. O que pasa é que esta situación estamos superando. Pois como a todos. Pero estamos intentando buscar solucións. Claro. Anda, Antonia, imos repartir os cuartos. Todo ben, pa. Sí. Estás seguro? Non. Entón, que che pasa? A pregunta correcta é que non pasa, filla. Porque está a pasar de todo. Eu teño un mal de ollo ou unha mala sorte que me persegue ata nas vacacións. Ou non sei como chamalo. E
Eu non fixen nada malo para merecer isto. Non fixen nada. Nada de nada. Estás seguro, pa? Porque igual o problema é que non faz nada. Desde que chegaches, o único que fixeches foi protestar por todo. E vale, que non todo está saindo como querían. Pero esa non é forma. O sea, a ver, vale, pero tens que intentar axudarnos para disfrutar das vacacións, porque non é xusto que estés programando todo o día. Oiche, Cris, que ben che fai estar sen teléfono? Pareces máis humana. Mais humana. A ver, sigo sendo a mesma. O que pasa é que cando estás de mal humor non hai ganas de falar contigo. E sen querer faltarte, pa. Pero é moi complicado falarche. Vou dar unha volta, ves, Cris? Oi, Marta, Cris está a dicir que sempre estou de mal humor. Ti que opinas? Ai, Cris, sempre tan directa. Pois a verdade é que é complicado verte de bom humor. Pero é que hai cousas que realmente me fastidian. Pa, case todo che molesta, pero dicimos chiste porque te queremos, non para que te sintas mal. Iso, queremosche moito, por moi gruñón que sexas. Tedes razón. Teño que deixar de enfadarme. Teño que controlar o meu temperamento. Teño que deixar de... Enfadarte. A partir de hoxe, nace un novo Emilio. Estamos de vacacións, disfrutémolas xuntos, pa. Claro. Fun un parque. Ai, pero que estampa tan bonita. Me facen chorar. Diso nada. A partir de agora, aquí todo é alegría. Podes ir á praia. Imos ir facer un churrasco ao parque. Animaste? Por suposto. Me podo xugar nos coas brasas que son un experto. E de dar abrazo tamén. Es todo, Antonia. Teño unha sorpresa. Aquí, Emilio, alias Artiñano, que dis que nos vai axudar a facer o churrasco. Que me perdí neste momento. Que lle fixeches ao meu marido? Ai, non lle fixen nada, son inocente. Anda, imos facer o churrasco. E, por certo, hoxe estás ben guapa. Mi madriña, pero que pasa? Nada, non te podo dicir que estás guapa. Sí, pero parece moi raro. Vostede outra vez, maldito. Que quere? Bos días, fermosa dama. Bos días. Ville ofrecer estas pulseiras que seguro ficarán perfeitas nesas delicadas mans. A ver, a ver. Cariño, mire, agora imos ir facer un churrasco. Temos un pouco de presa, non sabe será. Emilio, non sexes desagradable. Encima que non lo trae pola porta da casa. A ver, móstrame que trae por aí. Pois, Mire, canto costa esta pulseira? esa pulseira pois son 15 euros. 15 euros, non lle parece un pouco cara? Non, porque son pulseiras de boa calidad. Pero se mete un vestido deste, pago un 50% de desconto na pulseira. Que oportunidade! Ai, cagamos. Vida, este é precioso, verdade? Sí, cariño. É precioso. Mire, quédome con este vestido e con esta pulseira. Canto é? Pois son 15 euros. Quédese coa volta. Merda. Emilio, lembro do marimón. Emilio, ten vostede unha muller estupenda, non sei.
Pode ir un momentinho ao baño. Pero non ten a súa casa. Sí, pero ten papel. Ya que non ten Que amable, señor, verdad? Sí, moito. Cariño, gracias polo vestido a cultura. Encántame este novo Emilio. Pois a mí, Plin, a partir de hoxe nace un novo Emilio. Aí vou, a disfrutar das vacacións. Increíble. Encántame. Moitas gracias, señoras e señores. Moitísimas gracias.